Boa tarde a todos e a todas, nomeadamente a veciños cercanos ao meu lugar de orixe, aos veciños de Cuntis que están no graderío, tamén aos traballadores da rede galega de quioscos, que logo falaremos da súa problemática, e lamentar que tiveran que asistir durante algúns minutos a esta especie de publireportaxe do Partido Popular, no que consisten en moitas veces as preguntas do Partido Popular ao seu propio goberno vendendo fume e facendo política ao peso. O Partido Popular está acostumado a facer política ao peso, non? Se fala de grandes hospitais sin saber o que van a ter dentro, igual que se fala de grandes proxectos industriais sin saber logo que vai a pasar con iso. Nos queremos interpelar ao seu goberno sobre a situación da industria en Galicia, pero ademais queremos facelo interpelando sobre unha situación concreta que creemos que é paradigmática da realidade deste país, que non se parece en nada a que dibuixa o Partido Popular, non? Ese Partido Popular que nos dice que saímos da crisis, que nos dice que estamos nunha situación inmellorable e que somos, parece, a locomotora de Europa, cando en realidade o que somos é o campo de escravos de Europa, onde os nosos traballadores traballan con salarios miserentos e en moitos casos nin siquiera teñen traballo e teñen que aceptar condicións de vida que son seriamente insoportables polas políticas que aplica o Partido Popular. E iso ten que ver tamén coa industria, porque estamos ante un deserto industrial en Galicia. Estamos nunha realidade dunha política que é a aplicación estricta das directrices do Banco Central Europeo, do Fondo Monetario Internacional, que o Partido Popular en Galicia aplica a pies juntillas, que obliga á desindustrialización de Galicia, porque pensan en Galicia como outra cousa, como aquel lugar onde poden utilizar os nosos recursos naturais ou como aquel lugar destinado únicamente a que sexa o sector turístico quen nos dé de comer. En este caso, mal nos dé de comer, porque todos sabemos cales son as condicións económicas dos traballadores do sector terciario. Pois esa é a realidade, non é unha casualidade que estamos ante esta destrucción de emprego na industria, sino que son as políticas do Partido Popular, que non son máis que os lacallos que do gran capital europeo, quen obliga a que en Galicia a situación sexa moito peor co Estado e moito peor co resto de situacións e de lugares de Europa. Estamos, por lo tanto, ante o que damos en chamar un xenocidio industrial. E este xenocidio ten nomes e apelidos e ten datos moi concretos que son certamente preocupantes. Onte e hoxe tamén queremos falar da situación dos traballadores de Vestas. Eses traballadores que teñen que ver como na hemeroteca se recollen cousas como esta, non? Cando no 2011, acompañado do naquel entonces Conselleiro de Industria, hoxe compañeiro do Parlamento, aínda que non intervén moitas veces, o presidente da Xunta de Galicia decía que Vestas era un exemplo do que significaría o concurso eólico para Galicia e que se pasaría de 500 a 1000 empregos na empresa Vestas. Eso o decía e o recollían todos os medios deste país, non fai moito tempo presidente. Pero a realidade é teimuda, e hoxe a situación é outra. A situación é que eses traballadores se atopan ante dous expedientes de regulación de empleo, un definitivo e outro temporal. O definitivo significa 54 despidos, os que hai que engadir os máis de 100 traballadores temporais que xa non van a traballar nesa empresa por mor das políticas económicas do Partido Popular. Esas políticas económicas que benefician, por exemplo, a deslocalización da producción desta factoría en China e que, por lo tanto, provocan estes despedimentos. Se é preocupante que o Partido Popular beneficie estas situacións, máis preocupante é en mans de quen está o Partido Popular e os veciños de Lugo. Onte, aquí, nesta Cámara, o responsable provincial do Partido Popular en Lugo, noutros momentos militante do Partido Socialista, chegou a afirmar que o Partido Popular e o Goberno non podía facer nada porque resulta que, segundo él, o expediente de regulación de empregos aprobaba o xulgado. Demostra en mans de quen estamos, alguén que descoñece a normativa laboral e descoñece incluso as normas que fai o Partido Popular. Como un se pode fiar de parlamentarios do Partido Popular que votan leis que descoñecen ou que defenden unha reforma laboral que resulta que acaba de aprobar o Partido Popular fai non moito tempo, que dice que os expedientes de regulación de emprego xa nin sequera necesitan a autorización da autoridade laboral, que non simplemente con que o saque adiante a empresa son de obligado cumprimento e nin sequera é perceptivo o acordo costa traballadores. Ese é o berce, o núcleo central, o núcleo duro da reforma laboral do Partido Popular que descoñecen os seus parlamentarios.
Eu podría entender que un votante de abaixo do Partido Popular descoñece esa realidade, porque se as coñeceran, acabarían por deixar de votalos. Pero que un membro destacado do Partido Popular descoñece esa realidade demostra como son meros títeres do poder económico que votan o que faga falta simplemente por manter os seus privilexios. Ese responsable ou irresponsable político, segundo miremos, tamén decía que era mérito do Partido Popular que esa empresa se tibera situado en Viveiro. Por lo tanto, se ele se arrogaba o mérito ao Partido Popular de que esa empresa se situase en Viveiro, debería ser tamén responsable de garantizar que se manteña o emprego, porque se foron responsables de conseguir a empresa, deberían de ser tamén responsables e decir que teñen na súa man, si queren, a capacidade de evitar que unha empresa despida simplemente por manter, digamos que, beneficios económicos. E o drama desa zona é brutal, porque 54 postos de traballo máis 100 despidos dos temporais nun lugar como esa significa que dunha tallada se vai incrementar un 19% o paro registrado nese municipio. Ese municipio tiña o mes pasado 1.279 desempregados. Se unimos os desempregados que se provocan polos experimentos de Vesta, estamos falando de preto de un 20% de incremento no desemprego. Por tanto, é un drama. É un drama para os traballadores concretos, pero tamén para a comarca. Porque que supoñen máis de 154 persoas que deixan de cobrar os seus salarios e, por tanto, van a cola de desemprego? Supoñen varios millóns de euros que deixan de ingresarse nas familias dese lugar e, por tanto, tamén un problema económico para o comercio e para as persoas que viven tamén do gasto das familias que tiñan o seu posto de traballo en Vestas. Por tanto, para nós é absolutamente fundamental que se tome alguna iniciativa. E as iniciativas teñen que ser defender aquilo que nos pode dar valor engadido. E neste caso, o sector eólico en Galicia deberá ser un sector estratégico por varias cuestións, sobre todo por a súa capacidade de exportación, por o seu nivel de investimento, pero tamén polo emprego cualificado, porque o emprego cualificado significa traballadores ben pagados, e traballadores ben pagados significa incremento da demanda interna, e será a demanda interna que nos saque da situación de crisis ou non será outra. E, polo tanto, traballadores con bons niveles de ingresos significan nas súas comarcas incremento de toda a economía ao seu redor pola súa capacidade de gasto. Pero tamén deberíamos ser unha potencia en canto eólico pola nosa situación xeográfica, polo noso clima, pola nosa orografía. Fronte a isto, resulta que non pintamos nada no conxunto do Estado. Onte o Ministerio reducía a mitade a capacidade de potencia instalable. E o goberno galego non fai nada. Non fai nada cando despiden, non fai nada cando o goberno central toma decisións contra a nosa industria, igual que non fai nada cando dende Europa se decide, porque así está decidido, que Galicia ten que ser un deserto industrial e resulta que o Partido Popular son igual que esas madereiras que van ao Amazonas a cortar árboles. Son os que cortan as nosas industrias, as que aniquilan a posibilidade de crecemento e de futuro para o noso país. Por tanto, nós o que lle preguntamos ao Partido Popular e ao Goberno é que pensa facer, se ten algún plan estratégico para a industria, porque nós temos claro que non ten ningún plan. Bueno, ten algúns plans que incluso erran no nome. Ese famoso Factoría 2.0 ou a famosa Naval 4.0. Mire, eu veño do mundo do sindicalismo, pero tamén da informática. Cando facías un programa, se ponías 2.0, que fallaba? O 2.0 sempre falla. Os mellorados son os que teñen despois do punto, un 1 ou un 2, son versiones máis depuradas. Saben que o seu plan falla, porque incluso na nomenclatura se lles vai a pinza. Igual que no Naval 4.0, porque 4.0 pode ser un resultado. 4 promesas, 0 resultados. Cero resultados. Cada vez que prometen vostedes algo non teñen ningún resultado. E a promesa, por exemplo, deses 1000 postos de traballo en Vestas se demostrou unha falacia. Vostedes son os que en vez de planes industriais teñen planes de propaganda para o Partido Popular que logo significan desemprego, miseria e, dende logo, unhas situacións certamente complexas no conxunto da industria do noso país. Pero cando falamos, ademais de que vostedes sacan peito respecto do Estado en moitas cifras, temos que falar da situación da nosa industria. Como é posible que, mentre en España a nosa industria este crecendo en 1,5%, no ano pasado descender ao 3% en Galicia e no que vai de trimestre un 2,5%? Como se explican estes datos? Cal é a realidade? A realidade é que vostedes son incapaces de ter un plan para Galicia máis alá do plan para vostedes e o seu entorno. Vostedes non fan política de nación, fan política de pandilla.
¿Saben que é a política de pandilla? A política que persigue que a miña pandilla viva ben, ainda que iso significa que a maioría da sociedade galega estea nunha situación onde un de cada 4 galegos está por debaixo do limiar da pobreza. Esas son as realidades do Partido Popular. Por lo tanto, eu lle pediría que con esa exuberancia que ten vostede no discurso, con esa capacidade que ten para levantar as masas e de transmitir que lle preocupan as cuestións, sexe ou se capaz de ponernos aquí encima da mesa algunha alternativa e, donde logo, que sea capaz de animarnos a pensar que o Partido Popular ten un plan para sacar a industria galega da situación na que está. Espero a súa resposta, ainda que, por desgracia, non teño moito ánimo.